para o 17 de maio consistiron en un concurso de fotografía digital, en un concurso de creacións de cartéis para o 17 de maio. De fotografía recibimos bastantes fotografías e de cartéis pois tamén tivemos bastante aceptación e os gañadores foron eses tres. Das fotografías aínda non eliximos gañadores, pero entre a xente que viñemos hoxe imos elexir os gañadores. O objetivo desta actividade é unha toma de contacto coas novas tecnoloxías, perder o medo a utilizar o ordenador, ter a conciencia de que o ordenador é algo máis solo para conectarnos a internet e buscar cousas. Tamén se pode facer actividades de todo tipo, incluso culturais. A toma de contacto co equipo informático de xente que nunca se conectou a internet e o máis importante é dar a coñecer a rede e o proxecto da rede de dinamización. A mí parece un obradoiro bastante interesante. É un obradoiro bastante sinxelo, non ten nada de complicacións ni nada polo estilo. Aprendemos sobre todo a que nos ensinaron a manejar os ordenadores. En consistía en quitar fotos das zonas rurais de Poio. Foi moi sinxela gracias á nosa dinamizadora que nos supo explicar moi ben os temas.